Ben, pois, moi bo día. Estamos vivindo unha pandemia que fai que sexa moi complicado evitar que outras cuestións queden atrás, pero ese traemos un asunto importante que afecta a igualdade real das mulleres, neste caso, no ámbito da ciencia e da investigación. Trátase da presentación dunha proposición de lei a favor da igualdade nas mulleres no ámbito da ciencia e da investigación, unha proposición non de lei que nomeamos proxecto de lei Ángeles Alvariño en homenaxe a esa galega pioneira da investigación que desenvolveu o seu labor na década dos 70 nos Estados Unidos. Ela foi tamén unha referente na loita contra a discriminación das mulleres no ámbito científico, unha discriminación que coñecía moi ben porque a sufriu de primeira man. A desigualdade é unha dura realidade coa que convivimos as mulleres en todo o planeta, pero se queremos centrarnos na discriminación que sofren as mulleres no ámbito da ciencia e da investigación e poñelo o foco nun aspecto moi concreto que é como as discrimina o feito de ser nais. Noutras palabras, a discriminación que obriga as mulleres a ter que elexir entre ser nais ou científicas. E hoxe presentamos esta proposición de lei porque esta é unha disxuntiva que se dá aquí e agora na Galiza do século XXI, na Galiza de 2021, como constatan as denuncias que nos últimos anos se teñen levado a diferentes ámbitos e que poñen o foco na discriminación de xénero no ámbito da ciencia e da investigación, especialmente en convocatorias públicas de I+D ou nas axudas postdoutorais da Xunta de Galiza. Por exemplo, en 2020, 3 investigadoras postdoutorais presentaron unha denuncia ante a Valedora do Pobo pola discriminación na avaliación do seu rendemento, no que foron penalizadas por terse acollido a permisos de maternidade durante o período que se valoraba. A Valedora respondeu instando a Xunta a que adoptase as medidas necesarias para acabar con esta discriminación por razóns de maternidade. Outro exemplo é o de María de la Fuente, directora de Nano-Oncoloxía do Instituto de Investigacións Sanitarias de Santiago. Unha sentenza recente veu a darlle a razón recoñecendo a discriminación de xénero porque no cómputo do tempo da súa traxectoria profesional non se tiveron en conta os 13 meses de permiso de maternidade polo nacemento dos seus 2 fillos. Este tipo de situacións son as que están detrás de que case o 50% das científicas abandonen a carreira investigadora a tempo completo despois do nacemento do seu primeiro fillo, algo que ven denunciando, por exemplo, a revista Nature. A medida que se ascende no escalafón investigador, atopamos cada vez menos mulleres. O famoso teito de cristal, que en cifras significa que pasamos dun equilibrio de homes e mulleres na etapa predoutoral a que estas representen apenas unha cuarta parte do total no personal docente investigador ou nas cátedras universitarias. En Galiza, en datos da Xunta do curso 2018-2019, o 55% do estudantado matriculado nas universidades son mulleres, pero apenas o 27% está en carreiras científicas ou técnicas, e só 2 de cada 10 cátedras están ocupadas por mulleres. A pandemia non fixo senón empeorar esta situación, posto que son as mulleres as que cargan co peso da conciliación familiar en detrimento do seu desenvolvemento personal e profesional. De feito, a Universidade de Vigo alertou nun recente informe que esa maior dedicación aos coidados obriga as mulleres a reducir a súa produción científica e denuncia os efectos que terá a medio e longo prazo nas avaliacións posteriores dentro dun sistema de méritos que penaliza a maternidade e os coidados. En definitiva, a pandemia favorece un escenario que afonda nas desigualdades na carreira investigadora por razóns de xénero. Por iso temos que camiñar cara a unha maior corresponsabilidade entre homes e mulleres, avanzar na supresión de barreiras e discriminacións de xénero que impiden competir en igualdade as mulleres neste ámbito tamén, e ese é precisamente o obxectivo desta proposición de lei. Esta é, polo tanto, unha proposta para actuar a favor das mulleres e do progreso científico ante a inacción dun goberno do Partido Popular que non cumpre a obriga de promover a investigación con perspectiva de xénero, que non fomenta
a difusión e visibilización do traballo das mulleres neste ámbito e que, ademais, en moitos casos é responsable da discriminación directa ou indirecta das mulleres no ámbito científico, precisamente por causa da maternidade, como se estamos denunciando e estamos recollendo as denuncias que fan moitas mulleres que traballan no noso sistema investigador. Por lo tanto, esta proposición de lei o que pretende introducir medidas reguladoras que garantan a igualdade de xénero no acceso ás convocatorias públicas de investigación nas universidades galegas, nos organismos públicos investigadores ou noutras entidades do sistema de I+D do noso país, co obxectivo de evitar situacións de discriminación e a vulneración dos principios de igualdade de trato e de oportunidades. Ademais, buscamos con esta proposta incorporar a perspectiva de xénero na universidade e na investigación coa finalidade de facer efectiva a igualdade entre mulleres e homes. En definitiva, trátase de sentar as bases para rematar cunha situación que, de facto, obriga as mulleres a escoller entre ser científicas ou ser nais. E isto non só é unha injustiza, é unha discriminación para as mulleres que a sofren, sino que tamén é unha perda para o conxunto da sociedade, unha perda de talento e de todo que ese talento pode e debe aportar á nosa sociedade. Por iso, desde o BNG queremos contribuir a acabar cunha discriminación máis para as mulleres, neste caso no ámbito científico, que ademais esa discriminación nos empobrece como sociedade. E eu xa, sin máis, deixo vos con Olalla Rodil, que entrará un pouco nos pormenores desta proposición de lei que rexistramos no Parlamento de Galiza. Grazas, Ana, e bon día a todas e a todos. Pois, precisamente, como explicaba Ana Pontón, é unha lei a que quixemos poñerlle nome, chamámoslle un proxecto de lei Ángeles Alvariño, porque un dos obxectivos precisamente que buscamos con esta lei é ese recoñecemento e esa visibilidade ao traballo das mulleres e a contribución das mulleres ao avance científico tamén desde o noso país, e como ela explicaba, esta muller é unha das máis importantes oceanógrafas do mundo. Ángeles Alvariño, ademais, foi pioneira na defensa dos dereitos das mulleres no ámbito da ciencia e investigador, denunciando diante dos Estados Unidos, que foi onde desenvolveu unha parte moi importante da súa carreira científica, a discriminación que sufría ela e as súas compañeiras polo simple feito de ser mulleres. E na súa denuncia en 1977 pronunciou unha frase que motivou e inspirou tamén ao BNG na redacción deste proxecto de lei, e dicía naquela altura: non fun das que se inclinaron e aceptaron en silencio a situación. Nin Ángeles Alvariño, nin María de la Fuente, nin tantas outras mulleres ao longo da historia quedaron en silencio, e a súa loita foi a que permitiu tamén abrir camiño para outras que viñeron detrás. Con esta proposta de lei que presentamos desde o BNG, o que queremos é precisamente materializar eses avances e contribuir a poñer fin á discriminación das mulleres na ciencia e a investigación. E facémolo intentando comezar a borrar as barreiras que aínda existen na carreira investigadora para as mulleres, sobre todo cando deciden ser nais. Como facemos? Introducindo na lei mecanismos correctores, tal e como reclaman a Valedora do Pobo e a Xustiza. Mecanismos que garantan condicións de igualdade a aquelas persoas que gozan de permisos de maternidade, paternidade ou lactación, entre outros, vendo reducida a súa produción científica durante o tempo no que exercen ese dereito laboral. É dicir, que os dereitos de conciliación e de coidados non penalicen a carreira investigadora, e para iso teñen que ser tidos en conta e compensados. Que mecanismos introducimos? Pois nos procesos de avaliación dos méritos, do currículo e da traxectoria profesional que teñen lugar nas convocatorias públicas de I+D+I, obrigando a administración ou institución que promove a convocatoria desas axudas a computar como tempo de inactividade investigadora o tempo desfrutado de permiso. Para iso o que fixamos é a ponderación do tempo de inactividade en valores porcentuais que deberán ser agregados como factor de corrección sobre a puntuación final acadada pola persoa candidata. É dicir, introducir medidas obxectivas, facilmente aplicables,
aplicables e unificables a todas as convocatorias para evitar que o dereito de conciliación e o dereito de coidado, o permiso de maternidade, permiso de paternidade ou lactación, entre outros, poida penalizar a carreira investigadora especialmente das mulleres. Exactamente o que non fixo o Instituto Carlos III, por exemplo, na sentencia que lle dá a razón recentemente a María de la Fuente, ou o que non está a facer a Xunta de Galiza na convocatoria de axuntas postdoutorais. Ademais diso, a proposta de lei inclúe tamén medidas tendentes a promover e visibilizar o traballo investigador das mulleres en Galiza a través da creación de cátedras sobre cuestións de xénero nas facultades, escolas técnicas superiores e escolas universitarias, apoiando a participación das mulleres nos órganos colexiados e nos órganos de toma de decisión, buscando esa equidade entre mulleres e homes e, sobre todo, non só incorporando medidas de acción positiva, senón tamén promovendo outra cultura da organización do traballo, outra forma de organización dos tempos que favoreza a conciliación, pero tamén fomente a corresponsabilidade dos homes nos coidados. Tamén buscamos e incorporamos medidas que potencien a vocación científica e investigadora das mulleres, sobre todo nas carreiras STEM, non? As que teñen a ver coa ciencia, a tecnoloxía, a enxeñería e as matemáticas. No BNG temos claro que é importante promover a vocación das mulleres no ámbito investigador e científico, pero tamén estamos convencidas de que é fundamental acabar coas barreiras que existen unha vez estás dentro desa carreira, porque senón, do contrario, senón suprimimos esas barreiras, as mulleres irán progresivamente incorporándose, pero tamén veremos como pouco a pouco, pinga a pinga, van abandonando esa carreira precisamente polos obstáculos e as pexas que atopan unha vez que están dentro. Como dicía Ana, o obxectivo do BNG con esta lei é que ningunha muller teña que escoller entre ser nai ou ser científica. É unha lei pioneira que pretende seguir avanzando nunha sociedade como é a galega máis xusta e máis democrática, non só para as mulleres, senón tamén para o conxunto da poboación, porque hai que lembrar que as mulleres somos máis do 50% da sociedade galega e ese é un valor que ningún país se pode permitir perder. E eu nada máis. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Moitas grazas por acudir.